boas, dámosles a benvida á segunda tempada de Longa Lingua. Este é un vídeo podcast da Mesa pola Normalización Lingüística que poñemos en marcha para conversar con profesionais de éxito que manteñen a lingua galega viva a diario. Neste caso, contamos coa presenza de Quique Varela. Moi boas, Quique. Moi boas, grazas a vos por invitarme. Moitas grazas por vir. E, bueno, ao mellor para a xente que pode pensar de primeiras que a música electrónica e a cultura galega son ámbitos totalmente separados, pero no teu caso é todo o contrario. No, a ver, ao final creo que a música electrónica, pois a ser música feita con ordenador, pois podese amoldar a calquer xénero. Por exemplo, pois a música tradicional galega, a música galega, pois é un xénero que pega moi ben. Que te inspirou a facer estas fusións que estás publicando recentemente da música tradicional coa parte electrónica? Pois eu sempre fui unha persoa, que me sentí moi arraigado a Galiza. Sí que é verdad que antes a música electrónica, como era moi hermética, moi cerrada, e todo o que fora a salirse do común víase moi mal, pero co tempo pois foi cambiando isto. Por exemplo, ver artistas como Baiuca ou tamén o fenómeno de Tanxugueiras no Benidorm Fest, que moitos artistas fixeron un remix ao tema de Terra, pois tamén foi, se hai xente de fora de Galicia facendo remixes a temas en galego, porque non o vou facer eu? E crees, pois, isto que a música tradicional ten este potencial para ser fusionada pois con outros estilos, como está vendo? Sí, a ver, ao final, pois creo que é un xénero, por exemplo, as voces das cantareiras, despois ten instrumentos como poden ser as panderetas ou as gaitas, que son instrumentos que non solen estar dentro da música electrónica, e o feito de mesturala coa música electrónica pois fai que se diferencie máis e máis, como ter un factor diferencial no que a xente pois di, jove, que é isto que está soando, e sobre todo para a xente de fora de Galicia que non o coñece, pois creo que iso é como un factor moi forte para que a túa música destaque. Tiveron bastante repercusións nas redes, pois as respostas que dabas a algunha xente que dicía que pois tiñas que facer as cancións en castelán ou iso, cambiar de idioma, sí. Non? Sí, a ver, neste caso, pois, sí que si faz, por exemplo, incluso xa non indo o seu idioma, dentro da música electrónica, pois agora está máis de moda igual o reggaetón, en teoría si fago reggaetón vou chegar a máis xente, pero que faga reggaetón non quere dicir que todo o mundo vai a escoitar, que faga en castelán non quere dicir que todo o público de fala hispana me escoite. Entón, realmente, pois, creo que hai son un pouco presuizos, como que ven que lle gusta a miña música, pero digo, jove, que pena, porque podía chegar a máis xente, pero, bueno, está visto que non sempre é así. No meu caso, pois, moitas veces facendo música en galego, pois, cheguei a fora das nosas fronteiras, artistas internacionais o pincharon, e creo que tamén parte do éxito, precisamente, é eso, ser algo diferente, estar feito en galego e ter esa cultura galega. Sí, porque os números amosaron todo o contrario do que di a xente, que sí que tuvo moito alcance. Sí, de feito, levo 3 temas seguidos que hemos está pinchando Timmy Trumpet, que é un artista australiano que non ten nada que ver con Galiza, e gusta o tema, pero creo que precisamente por eso, porque escoita algo diferente, eso é o que lle chama a atención. E ao comezo publicabas máis temas en inglés, non? Que che levou mellor a cambiar iso? É un pouco que che comentaba. Antes na música electrónica, ti, por exemplo, facías o mesmo tema cunha vocal en inglés, estaba perfecto. Se facías cunha vocal en outro idioma, xa era como estás desprestigiando a música electrónica, tal, e viñamos dun mundo así bastante cerrado. Eu recordo que, por exemplo, pois víase ben que se fixera un remix a Red Hot Chili Peppers, pero se facías un remix a Extremoduro ou a Herederos da Cruz, era como unha vocal latina, vocal tal, non lle gustaba. Por sonte, eso foi cambiando. Sí que, por exemplo, tamén co flamenco pois sí que se empezou a experimentar antes ou con outros xéneros así, e claro, eso tamén vendo esa aceptación, e máis que para mí parecía unha estupidez que o idioma dunha canción determine se é boa ou mala, pois eu tamén fun animándome. É o que che comentei antes un pouco, pois ver, por exemplo, Baiuca, que é un moi claro exemplo de mesturar música electrónica con música en galego, pois tamén animou a min a facelo, sobre todo eso. Creo que un punto tal foi o do Benidorm Fest Castan Xugueiras, co remix de Terra, pois houve moitísimos artistas que se animaron a facer remix, e dixen, jove, é que se está facendo un tío de Madrid un remix de Tanxugueiras, eu que son de aquí, como non o estou facendo? E iso foi o que me animou, por exemplo, a empezar co remix de Muñeira e Chantada, e a raíz de aí, pois, a verdade que foi unha moi boa experiencia, sentime moi orgulloso de, ademais, pois, facer algo ca miña terra, e a raíz de aí, pois, me encasillei máis neso. Porque o galego xa era un pouco a túa lingua vehicular antes de empregala na música. Sí, a ver, eu nací aquí en Santiago, na miña clase todo o mundo falaba castelán, pero tuve unha sorte de que meus pais fixeron unha casa alá en Porto do Son, e a cousa cambia, ali todo o mundo fala galego. Eu como que tiña como esa idea de que, bueno, se me falan en castelán, pois como vou facer máis fácil vou falar castelán, pero se me falan galego, vou facer máis fácil e vou falar galego.
e por sorte eso, tuvo os amigos da lata, todo o mundo falaba galego, ademais SEO e máis geada, e hasta o exageraba de moito como para falar como a eles. E grazas a eso, pois sí que toda a vida tamén sempre fui mesturando, falando galego, falando castelán, e bueno, ahora vivo alá, e sí que o galego é a miña lingua vehicular a que máis uso, e tamén foi un pouco grazas a eso, pois a esas zogas que sí que falan máis galego, porque en Santiago a verdade é que eu cando empecé, cando era pequeno, pois pouca xente falaba galego. En ese sentido, pois, sínteste o mellor máis cómodo cos temas en galego que noutro idioma? Sí, a ver, a nivel o que facelos en sí, como non compoño a letra, pois a miña parte máis, digamos, instrumental, pois dame un pouco igual, pero o que me sinto moito máis cómodo é a nivel persoal, porque ao final, pois mira, encontrei un estilo propio que me define a min, ao final, pois agora ves ese tipo de mesturas e pois a xente xa pensa en Quique Varela, e despois tamén a min a nivel persoal, pois eso, de poder axudar a, incluso con Muñeira de Chantada, que é o tema máis mítico de Galicia, hai xente que non sabe que é unha versión, que igual descubrí Muñeira de Chantada grazas á miña versión. Entón, jove, pois, facer que a xente, pois, chega máis á cultura galega, á música galega, pois, para mí algo que me sinto moi orgulloso, e quizás eso sí que me fai sentir moito máis cómodo ahora facer música en galego. E por que crees que ao mellor chega habendo esa concepción de que para ter éxito pois tens que facer as cancións ou en inglés ou en castelán? Eu creo que é eso, que son presuizos, porque realmente a mí non me chegan comentarios de non fagas electrónica, fai reggaetón, pop, que son máis comerciales. En teoría, pois, se queres chegar a máis xente, pois, tamén deberías facer o xénero máis comercial, pero é que non é así. E, sin embargo, co idioma sí que mo din moito. Entón, eu creo que eso se xente que ten presuizos de que o galego non é tan importante ou cousas así, é que, vamos, eu teño moitísimos exemplos de que a música en galego, pois, podes chegar onde queiras. Ao final, creo que é máis importante facer música de calidad ou ter un tema que que lle gusta a xente, que sexa viral, que funcione. Eso vai determinar máis o éxito co idioma no que fagas o tema. E incluso no meu caso, eu facía música en inglés e non me iba tan ben, e agora que fago música en galego sí que me vai mellor. Ao final tens que entender, é como, por exemplo, se ti agora pois faz unha marca de roupa. En teoría, para chegar a máis xente, que dirías? Facer roupa moi barata, para que compre todo o mundo. Facer diseños que lle gusten a todo o mundo. Calidad, pois, bueno, dentro dese precio, mellor. Claro, pero quen está facendo eso tamén? Inditex. Ti crees que por facer roupa barata que vas a vender máis que Inditex ou diseños máis tal? Non sempre é así. Ou o exemplo da roupa de lujo. Realmente son para nichos, entre comillas, ou non son para todo o mundo, pero funcionan e teñen moi boa imaxe, e así, creo que neste caso pois é o mesmo. Ao final, na música para triunfar, creo que un factor moi importante é que ter un estilo propio, e neste caso, pois a música en galego axúdame a ter o meu propio estilo. E despois tamén creo que hai xente en Galiza que ao falar galego vai se sentir máis identificada ca música en galego, ou ca cultura, ou facer música que teña gaitas, panderetas ou cas cantareiras, vai sentir máis identificado. Ao final, esa xente vai lle gustar máis a túa música que a outra música. Entón, creo que esa é a clave. E ao final, pois, está un pouco máis en eso que en non facer música que chegue para todo o mundo. Sí. E crees que neste sentido tamén a través da túa música podes seguir expandindo a lingua galega, que actualmente os datos reflicten que non está na mellor situación? Sí, a verdade é que os datos son desoladores, e incluso eso, antes recordo que Ribeira, por todo son, era como das zonas onde máis se falaba galego, al menos de aquí desta zona, e ver que está baixando, pois a verdade é que é moi triste, pero bueno, tamén sí que creo que agora hai moitísima máis xente, tanto en canto a creación de contido, en música, que sí que está como intentando revertir esa situación, e bueno, creo que irá un pouco hacia mellor, e ao final, pois, creo que todo isto pasa por normalizalo, no sentido de que, pois, cada xente que use música en galego, pois vai facer que se a ti che mola este artista, a ti gusta che de Rapans, cantan en galego, pois ti en 10 anos igual cantas en galego grazas a esa xente. Creo que a clave está en normalizalo, e que hai xente que usa o galego en todos os ámbitos. Crees que a música electrónica en galego que é un eido en expansión? Sí, eu penso que sí. Por poñer outra referencia así nun estilo así cultural que temos cerca, que é o flamenco, ahora mismo hai moitísimos artistas, incluso de fora de España, que están usando como o flamenco ou as vocales latinas para facer música electrónica. E ao final creo que eso, creo que a música galega, a música tradicional, pois é un xénero que ten moitísimo potencial e que non se está a desarrollar. Nese exemplo, pois igual deberíamos ver de eso, de creernos primeiro nos mesmos, que é unha música que ten moito potencial, que é moi boa,
e tamén intentar de expandir para fora, porque ao final pensas no flamenco, en Japón hai tableros flamencos, hai moita xente que cando pensa en España pois pensa paella, tal, e flamenco, pois que Galicia tamén sexa un pouco eso, pois temos unha música moi boa. Eu nun dos temas onde me gallo, a miña idea pois foi eso, vía que había como coristas cantando, mesturando eso con música música electrónica, funcionaba moi ben, e dixen, jove, as canteras teñen unhas voces brutales, se mesturo isto vai funcionar ben, efectivamente. Porque tamén se ve que nas túas sesións que pinches bastantes temas en galego, que antes isto non se veía tanto, non? Sí, é que, a ver, estamos falando de normalizar, o sea, ahora, hoxe en día, pois, moita xente escoita The Rapans, Tanxugueiras, Fillas de Casandra, entón, se a xente escoita eso, por que non o vas poñer unhas sesións? Creo que é un factor diferencial que teño eu, que ao final, pois, poño xa non só temas meus, sino temas de outros artistas, e creo que, por sorte, pois, agora xa outros artistas máis de música, digamos, bueno, que pinchan un poquinho de todo, tamén están empezando a meter temas en galego. E hai un exemplo que se chama David Bermúdez, que tamén lle gusta moitísimo a música en galego e pincha, pois, normalmente, pois, reggaetón ou xenos máis comerciais, pero cada vez que pon o avión de The Rapans, a xente vense arriba, incluso fan como nos conciertos de The Rapans, que súbense como se fora un avión. Os temas de Nove Louro tamén funcionan xenial. Os meus, bueno, pois, é que están poñendo todas as verbenas en todas as orquestas e tal, sempre soan, entón, ao final, jove, eso. Se a xente escoita, pois, hai que darlle ao público tamén o que quere, está demostrado que aquí a xente, pois, gusta este tipo de música. Sí, porque teñenche dito que iso, que ten moi boa acollida as túas sesións, por iso que lle gustan máis que outras, porque incluso en abril fun a pinchar ao Sansan, que é un festival en Benicassim, que é como o primeiro así festival grande que hai no ano. Por exemplo, cando puxen Muñeira e Chantada ou Meigallo foron temas que a xente lle gustou bastante. Non sei canto porcentaxe de xente galega habería aí, pero vamos, como moitísimo un 5%. Ao final, ti pensa que estás bailando, estás de festa, escoitas eso, o principal, sobre todo se non eres de aquí, vai che chamar a atención, porque é algo diferente, e creo que ao final pois eso é moi importante. E sí que teño moitos comentarios tamén en redes de xente que di, pois son de Madrid, son de non sei onde, non entendo galego, pero os teus temas molame moito. Ao final tamén creo que é importante. E neste sentido, crees que ao mellor os de fora que valoran máis o noso que ao mellor nos mesmos? Sí, a veces penso que sí, porque eso, como que o que che falaba antes dos prexuizos, que moita xente pode dir, bueno, é que se faz música en galego, pois vai ir mal, non vai chegar a xente, e ao final a xente de fora, pois, eso chama a atención. Non digo que todos os días, pois, unha persoa de Madrid, seu xénero principal, pois, xa a música tradicional galega, pero ao final, pois, pode ter cabida. Eu, ao final, pensando en mí mesmo, eu escoito un tema e digo, gústame ou non me gusta. Non me fijo si o tema está en inglés, en italiano, en galego. A mí se me gusta, me transmite boas vibras, pois xa está. Eso, pois, hai moitos comentarios en redes que me di non entendo o que di, pero gusta o tema. Ou que van a traducilo ou piden unha traducción porque queren entendelo. Sí, sí. Antes de facer estas fusións con música tradicional, xa estabas un pouco conectado a este ou descubríchelo aí pouco? A verdade é que na miña casa o único que me chegou así un pouco de música tradicional ou tal, meu abuelo gustaballe bastante, sobre todo vía lugar, e gustaballe moito ver así a música tradicional galega, e xa, non sei cantos anos tería, pero con 65 70 anos comprous un acordeón, e todo doído empezou a practicar porque lle gustaba, e quizá eso pois foi un pouco o único que tiña en casa así máis de música tradicional. Non fun de pequenas foliadas ni nada deso, que sí que é algo que me gustaría, pero bueno, como chegou agora de novo, eu intento sobre todo respetar moito, porque é un mundo que non estou, pois facelo todo con todo o cariño do mundo, porque ao final tamén, como estás mesturando, sacando do tradicional para levar outros estilos, pois sempre intentar informarme, ter moito respeto pola xente que sí que está aí e que fai eso, e sobre todo eso, facelo co cariño, e intentar, pois eso, pois que a xente o vexa ben e non faltarlle o respeto a toda esa música. E xa para o futuro tes en mente pois seguir con estas fusións? Sí, sí, a ver, ao final o motivo polo que cambiei tamén, que antes me olvidoseme decilo, xa estaba un punto que xa estaba moi saturado do que estaba facendo. Realmente sí que era música que me gustaba, pero como que eu xa non me estaba sentindo moi a gusto expresándome. Necesitaba eso, pois buscar algo que me volvera a ter a ilusión esta por producir música. E con isto, coa mestura da música en galego, volvemos a chegar, é algo do que me sinto moi orgulloso, gustame moito facer, eu creo que vou seguir moitos anos facendo. De vez en cando, pois, por exemplo, ano pasado ofreceron un remix a Vico que canta de noche entera, está en castelán, pero bueno, algo que tamén me fai ilusión,
pois vou non facer, pero creo que digamos, o principal, a maioría dos meus temas sí que van ser ese estilo, porque onde me sinto cómodo, que me guste, ainda por enriba, pois se podo axudar, ainda que se xa un 1% a que creza a cultura en galego, a que a xente escoite música en galego, a que a xente fale galego, pois vou non facer. E hai algún proxecto ou algo así que podes contar, ou máis ou menos? A ver, ahora mismo que claro, tamén non me gusta decir as cousas antes de que salen por si se gafan, que ao final hai veces que tes cousas que estás casi feitas e por aquí ou por aí non acaban saindo. Pero sí, vou a rescatar tamén máis temas tradicionales. Ao final, iso, pois, poño a escoitar moito música tradicional e cando vexo un tema que digo, este vexo o potencial, pois fago, e van a chegar máis temas así no futuro. E despois tamén, pois, xa intentar máis composicións propias, que este ano sí que xa unha cousa como das que estou un pouco encasillado, como que son máis remixes ou versións, pero bueno, tamén sei facer temas propios e vou intentar tamén tirar un pouco por aí e facer temas propios intentando acoplar ese estilo de música tradicional. Porque antes de dedicaste desde comenzaches a túa carreira profesional á música ou antes tamén traballabas noutros eiros distintos? Sí, eu sempre empecé a pinchar con 16 anos e hasta 2018, que tiña 22, digamos que solamente pinchaba, non producía música. En 2022 empecé a producir música, non 2018, perdón, con 22 anos. Eu estaba compaxinando os meus estudios, que estudiei de máis ou máis telemarketing digital, co da música. Ao final, a música é moi complicado vivir. En 2024, xa despois de sacar Muller e Chantada, que empezaban a ir un pouco as cousas ben, a verdade é que dedicarlle 8 horas a un traballo, que estaba nunha agencia de marketing, e despois dedicarlle as 2 horas a tal, pois estaba un pouco saturado. Creo que era o punto de que estaba aí, que xa me empezaba a coñecer a xente, pero aínda non podía vivir, deixeiro todo, tiña algo de aforros e deixeiro todo por poñerme na música. E agora xa este ano, sobre todo no lanzamento de Micaela, pois xa podo vivir da música e agora sí, dedícome solamente a isto. E nos últimos tempos que se viu que cada vez máis artistas aquí en Galicia están apostando pola música, crees que se podería chegar a vivir da música en galego aquí en Galicia? Sí, eu creo que o que nos faltaba un pouco era como que sí que pois, a música tradicional pois, sempre estuvo aí e vai seguir, hai moitísimas asociacións. Despois sí que había moita xente que era músico, pero pois eso, que cantaba en castelán ou tal, ou algún grupo en galego que sí que xa levan anos e que vivían, pero creo que faltaba como facer unha industria musical galega forte. Creo que, pois nos últimos anos sí que xa hai artistas bastante grandes, consolidados, que viven da música, que son como un referente para o resto, pero que cada vez vamos a mellor. E aparte creo que está moi ben tamén isto de como recuperar a cultura tradicional galega e darlle unha nova vida ou un punto de entrada para a xente, para que despois a xente diga, mira, gustame este tema de Baiuca ou de Quique Varela ou de que sexa, vou ir a unha foliada ou vou aprender baile galego ou calquer cousa, pero creo que tamén está moi ben que si, por exemplo, ahora está de moda o reggaetón e ao que lle gusta o chaval ese reggaetón, que un chaval en Galicia pois diga, mira, a mí gustame o reggaetón, eu falo galego, vou facer reggaetón e vou non facer en galego porque como eu me sinto cómodo expresando. E xente como que están agora Novelouro, Kid Mount, Cemirazo, toda esta xente creo que venos moi ben porque ao final son como xente que falan galego ou a súa cultura é galega, gustalle esta música máis urbana que está ahora de moda e din, pois en que vou facer en galego porque son daqui. E normalizar eso creo que ven moi ben para que creza a escena, acaba de todos os xéneros. Se te gusta o rock, pois teñas artistas de rock en galego, se te gusta electrónica en galego, e tamén se te gusta urbano, pois haga música en galego. Eso axuda a que crezca esta escena de música máis mainstream, e unha vez que creza eso, pois vai haber máis espacios, vai haber máis artistas, vai haber máis festivais, porque se demanda máis, e grazas a eso, pois haberá máis xente que poda vivir e intentar facer como un pouco Cataluña, que sí que sería como o noso exemplo, que sí que xa leva máis anos neso, está moito máis desarrollado. Sí, porque xa se está vendo que cada vez xente máis nova está comenzando a crear música e que vostedes teñen a vos que xa estades aí, pois tamén como referentes, non? Sí, a ver, eu levo menos tempo, pero sí, ao final, pois, todos estes artistas que están saindo novos, pois, unha parte que os anima, pois sempre caba outros artistas que fagan eso, porque se nadie o fai, como que é máis difícil ter esa referencia que te inspire para facelo. E ao final o mesmo que eu digo que, pois, eu escoitaba, pois, a Boianca Costova, a Berto, a Baiuca, a Tanxugueiras, tamén me animaron a min, pois, agora haberá xente que se anime gracias a min, e uns anos, pois, a todas estas novas xeracións que estén saindo. Sí. Bueno, pois agora, despois de abordar todos estes interesantes temas sobre a música en galego, xa rematamos este episodio. Moitas grazas, Quique, por acompañarnos hoxe. Moitas grazas a vos.
E moitas gracias tamén a vostedes por escuitarnos e vernos do outro lado. E nada, seguimos nos vendo no seguinte episodio de Longa Lingua.